8 de marzo de 2025 e os dereitos das mulleres seguen en cuestión. Segundo datos de 2024, as mulleres seguimos tendo unha taxa de desemprego máis alta, ocupando os postos máis precarios e sendo o sustento principal dos cuidados, dos mal remunerados e dos non remunerados. Seguimos sendo máis pobres, vaya. Os cuidados seguen a ser a periferia deste sistema económico. Las mujeres migrantes están sosteniendo la mayor parte de los cuidados en condiciones laborables más precarias. Y muchas en una situación de irregularidad que las deja sin derechos. O racismo e a xenofobia é un signo claro de incultura e do rápido que olvidamos o noso pasado. Somos as 3/4 partes das xornadas parciais e batemos récords absolutos nas excedencias para a atención e os cuidados das persoas dependentes e as crianzas. No emprego público somos moitas nas escalas máis baixas, perdendo representatividade nos altos cargos, como por exemplo na Administración de Xustiza. Malia que máis da mitade da poboación somos mulleres, un 75% das alcaldías do Estado están ocupadas por homes. E na Galiza estamos por encima desa media. Somos a inmensa minoría en case todos os deportes federados e abonda con abrir un xornal para facerse cargo da desigualdade das mulleres no deporte. O 70% das mozas identifícanse cun trastorno de conducta alimentaria, fronte ao 27% dos mozos. As mulleres fomos e seguimos a ser abusadas, acosadas e violentadas por homes que son encubertos pola sociedade. A violencia sexual é cultural e está presente en todos os sectores da nosa sociedade e en todos os recunchos do planeta. Quedou patente hai varias semanas coa detención de 3 homes por un delito sexual contra unha veciña da nosa vila. Lembramos a Giselle Pelicot, a Juana Rivas e a todas as mulleres que se atrevan a denunciar acoso sexual no ámbito laboral contra homes poderosos. A todas esas nevencas que saben que sempre teñen as de perder. A pesar destas evidencias, o 44% dos homes pensa que os avances do feminismo os discrimina a eles. No chanzo dos 16 aos 24 anos son o 52% os que se senten atacados polo feminismo. As denuncias, en demasiadas ocasións, lévannos ás marxes do sistema. A que nos tachen de pouco cribles e de malas víctimas, e a revictimizarnos a nós e a nosa contorna. reivindicamos o dereito a deambular libres, sen medo e indemnes polas rúas e pola feira. O dereito a ter condicións laborais e un salario dignos. El derecho de la mujer migrante a vivir y a trabajar protegida fuera de la clandestinidad y de la sospecha. O dereito a non seren ilegais nin irregulares por mor dunha lei de extranxeiría que as aboca a vulnerabilidade, para despois sorprenderse cínicamente ante a trata, a prostitución, a precariedade e os abusos laborais. Un derecho de todas as persoas LGTBI, Q+, a vivir e amar en paz, sin ser violentadas ni discriminadas. O dereito das nenas a medrar nun mundo onde teñan referentes femininos con todas as opcións de posibilidades vitais e laborais. O dereito das mulleres deste interior galego a termos servicios públicos de calidade. O dereito a que Altri, Ence e compañía non destruyan as nosas casas impunemente. Fora os violadores e acosadores das nosas casas, das nosas institucións, das nosas asociacións e dos partidos políticos de dereitas e de esquerdas. Estamos con todas as nais que, tras criar solas, se enfrontan a un sistema xudicial patriarcal e violento que impón custodias compartidas con pais ausentes e descoñecidos para as crianzas. Estamos coas mulleres do rural, atravesadas polo illamento, pola escasez de recursos sociais e o desleixo das institucións á hora de abordar políticas rurais con perspectiva de xénero. As sufraxistas loitaron durante un século para ter direito ao voto. Nós non imos ter tanta paciencia. Ningún paso atrás nos dereitos das mulleres. Ningún cuestionamento máis sobre os nosos dereitos. Dixo Ana Romaní, non queremos un sitio, queremos outro lugar. E lembrade, compañeiros, a festa tamén é nosa.